O sentimento de pertenecer para min é cando pertences a un grupo ou unha sociedade, todos os valores que ti crees teus velos representados no grupo de personas no que estás. Entón sinteste moi cómodo con eles e creas un sentimento de apartenencia a esa xente. Pertenecer, para min, unha experiencia de pertenencia a algún grupo foi, por exemplo, cando empecé a traballar, que empecé a conocer enfermeiros como a min que traballábamos, duro de todos os turnos, acabábamos todos cansados e axudábamos entre nós tendo os mesmos problemas. Entón, entre todos os enfermeiros hai un vínculo moi fuerte de apoio entre uns e outros. E sobre todo verse reforzado durante o inicio da pandemia do COVID, que tuvemos os primeiros casos de Europa aquí, estábamos todos xuntos mirando os protocolos, todas as cousas xuntos todos os días para traballar en modo seguro. E ese sentimento eu reconozco como pertenecer a un grupo. Unha experiencia de non pertenecer a un grupo para min é, por exemplo, cando me mudei de país, vine aquí para cuestións de estudios e traballo, pois encontreime no meu país, en España, hai unha idea sobre a homosexualidade e libertad de dereitos bastante diferente que hai aquí. E cando unha vez preguntaron, era unha pregunta na clase que dixeran o profesor de ética que vía xusto que o matrimonio homosexual tivera os mesmos dereitos que o matrimonio heterosexual. Eu levantei a man instintivamente porque en España, sinceramente, creo que fixeran a mesma pregunta algunhas veces durante sempre clases de ética e de convivencia e levantaba todo o mundo a man. Eu levantei automáticamente porque parece o máis normal e mirei ao meu lado sorprendido e había só 3 ou 4 nunha clase de 20 que levantaran a man. Nese momento empezamos a argumentar co profesor de ética por que estaban a favor, por que en contra. Encontrei unha mentalidade moi religiosa, católica, de dereitas tamén, sin ter que ver ca religión, que era moi diferente ao meu punto de vista cultural de onde nacín. Eso para min foi un shock, decir, como esta xente pode pensar estas cousas.